Ben, bo día a todos, benvidos a esta segunda mesa da xornada que organiza a Consellería de Cultura Galega sobre a cuestión enerxética en Galicia entre economía, territorio e sociedade. Esta, como os digo, a segunda mesa. Onte tivemos dúas interesantísimas intervencións pola mañá e unha mesa tamén moi intensa, fructífera, interesante, que vos recomendo a todos os que non pudestes asistir que podedes acceder na canle do Consello da Cultura Galega. E hoxe imos celebrar a segunda mesa que se a de onte se trataba dos impactos socioeconómicos do modelo enerxético de Galicia, a mesa de hoxe trata dos impactos socioambientais e socioculturais. Imos situar, polo tanto, o debate sobre dúas das patas ás que se refire o título da xornada, territorio e sociedade. Porén, tamén imos falar de economía, porque cando falamos de valores ambientais e culturais temos que ter presente tamén a súa dimensión económica. Trataremos dos impactos do modelo enerxético sobre o territorio, sobre o patrimonio territorial como concepto extenso que atende a todas as dimensións dese patrimonio dunha maneira integrada. Non é o habitual, xa que, mentras que en xeral se remite o ambiental o natural, si é que tal cousa aínda existe, o cultural remítese ao antrópico como unha dimensión diferente e a eso se suma a paisaxe como outra das dimensións. É dicir, se separa os valores territoriais en valores naturais, valores culturais, paisaxe e se traballa coa súa valorización e protección de maneira independente. Na sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega levamos tempo traballando desde unha perspectiva moito máis integradora, como é a de paisaxe cultural, recoñecendo o territorio como unha malla patrimonial de elementos, procesos e relacións na que non hai esa separación entre patrimonio natural, cultural e paisaxe. No título da mesa, igual que na de onte, engadimos o prefixo socio a ambiental e cultural, porque o ambiental e o cultural teñen que ser entendidos como valores ligados ás comunidades que construíron o territorio no pasado, pero sobre todo aquelas que o recoñecen, que lle dan continuidade no presente e que son responsables de transmitilos ás xeracións futuras. As actividades de produción enerxética renovables, eólicas, fotovoltaicas, hidráulicas e as súas infraestructuras asociadas, accesos, liñas de transporte, instalacións, pola súa natureza e características producen fortes impactos no territorio. Fortes cuantitativamente, pola súa escala, pola extensión, pola dimensión, e tamén fortes cualitativamente porque mudan as paisaxes, tense sinalado o seu efecto banalizador e homoxeneizador, é dicir, igualan as paisaxes de lugares que teñen as súas características e singularidades que desaparecen, crean paisaxes alleos ao local e impóñense sobre a estrutura territorial na que perviven formas de ocupar e de usar o territorio que están a desaparecer. Está instalada a idea de alleamento da sociedade galega actual do territorio, ben sexa polo despoboamento, polo abandono, mas tamén porque hai unha distancia entre a cidadanía e a realidade xeográfica do territorio. Hai unha ruptura na relación entre o medio, traballo e vida, o sea, o lugar onde se vive, que non sempre se habita, e para min é unha distinción importante, e os espazos nos que se desenvolve o traballo, a actividade da poboación están segregados. Neste contexto, en moitos ámbitos sorprende a reacción social, a mobilización contra as actuacións de implantación deste tipo de grandes infraestructuras enerxéticas. Algúns ven e vemos, eu son unha das que ven aí, nestas movilizacións, un certo cambio de orientación na relación das comunidades co territorio,
porque nese loitar contra tamén se está a recuperar a conciencia de lugar. As comunidades están a recuperar a súa relación co medio, recoñecen no territorio valores identitarios que os definen e loitan pola súa conservación ou recuperación. Temos así, para tratar nesta mesa, o territorio e os seus valores ambientais, naturais, culturais e paisaxe, os instrumentos e estrategias para a súa protección, normas, legislación, avaliación das actuacións, as comunidades e a súa relación co territorio, as decisións, a participación, dende onde se toman as decisións, a quen se dá voz, a quen se escoita. E temos, ou non temos, a planificación, a ordenación territorial, a que corresponde ou debería corresponder a toma de decisión sobre a implantación de novos usos e actividades no territorio, na que se debería atender, ou así di a teoría, ao recoñecemento e protección dos valores, a avaliación das transformacións que o territorio pode asumir, as necesidades, o beneficio común. E isto está lonxe da idea que habitualmente se manexa de que calquer territorio pode e ten capacidade para asumir calquera uso ou actividade e que sempre vai ser posible sobre o papel, así se sinala sempre, que sempre vai ser posible correxir ou compensar os impactos que se producen. Ben, para falar disto, contamos con persoas con moita formación, coñecementos e experiencia alrededor de todas estas cuestións que vos acabo de expoñer. Vounos presentar, non vou facer un relatorio extenso do seu currículum. Empezarei pola dereita, Inés Santé Ribeira, sempre lle cambio o apelido, doutora, enxeñeira agrónoma, profesora da Universidade de Santiago de Compostela e forma parte do grupo de investigación do Laboratorio do Territorio, Laborate. Ten experiencia nos traballos en relación co desenvolvemento rural e as actividades que se desenvolven neste espazo, como directora de Agader, da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, da que foi directora hasta hai poucos días, e antes de esa cargo ocupou a dirección do Instituto de Estudos do Territorio, onde se desenvolveron a protección dos valores do territorio a través da protección das paisaxes, un recoñecemento dos valores do territorio no que a Administración da Xunta de Galicia ten feito máis fincapé nos últimos anos, coas súas luces e as súas sombras. A continuación está sentado a miña dereita Carlos Amoedo Souto. Carlos da Universidade da Coruña. Temos ampla representación. Como ten que ser. Catedrático de Dereito Administrativo e director da Cátedra de Dereito Local e gran coñecedor dos aspectos normativos tanto da protección dos valores do territorio como das normas que regulan a implantación das novas actividades e usos e tal vez nos poida ilustrar sobre a presente xudicialización dos procedementos e as razóns que están conducindo a iso. A miña esquerda teño a David Barreiro. David Barreiro, coller o seu currículum para non... É arqueólogo e xeógrafo de formación, investigador do Centro Superior de Investigacións Científicas e ten traballado, e por eso está aquí, que nos interesa a súa participación nesta mesa, nunha investigación orientada a deseñar ferramentas metodolóxicas para a avaliación de impacto e estendido o ámbito da xestión do patrimonio cultural en xeral e neses traballos inclúense os procesos de posta en valor e socialización do patrimonio e ten participado en algún destos procesos. E, finalmente, contamos con Belén Rodríguez. A Belén imoslle atribuir aquí
o doble papel de representación das asociacións que traballan sobre o territorio na defensa dos seus valores naturais, culturais, da paisaxe e tamén a representación das comunidades e a súa capacidade de participar ou de empoderarse en relación co territorio no que residen e que habitan. Ben, pois despois desta presentación imos empezar pola nosa primeira participante nesta mesa, Inés Sante. Inés. Canto tempo nos das, Teresa? Non me apures. Por saber. Sí. Bueno, non sei se escoita, bo día a todos e todas. Ben, eu en primeiro lugar quería agradecer ao Consello da Cultura Galega o convite, sobre todo porque non sou unha especialista no tema da enerxía e aproveito para recoñecelo, aínda que sí que nos últimos anos tocoume un pouco traballar neste tema, agora contarei por qué, e por iso vou tratar de orientar a miña, intentarei que breve presentación ao meu campo, que é máis o do territorio rural, a paisaxe e tamén o desenvolvemento rural. E por iso tratarei de afondar nestes 4 puntos, sobre todo buscando ese vínculo entre a transición enerxética, o cambio de modelo enerxético que estamos a vivir e o desenvolvemento rural, tratando de analizar un pouco se en realidade existe esa sinerxia, cales son os datos, que é o que está a pasar e, sobre todo, que se pode facer. Que podemos facer para que esta transición enerxética sea unha oportunidade para as zonas rurais. Eu tratarei de apuntar algunhas cousas que se están facendo en Galicia nos últimos tempos que agardemos que sirvan para que isto sexa unha oportunidade para o medio rural galego. E por último, e tamén por deformación profesional, que a isto sí que é ao que me dedico dende o inicio da miña carreira, eu creo que, como xa contou Teresa, a planificación e ordenación territorial é clave para que esta transición enerxética sea sostible e se realice de un xeito ordenado e respetuoso co territorio. Bueno, son as dúas, máis que nada son os dous temas dos que tratarei de falar, porque eu creo que xa é algo xeralmente aceptado que a transición enerxética é unha oportunidade para o medio rural. Iso sí, se fai con criterio, con planificación, con respeto polos valores do territorio, sobre todo buscando que os beneficios redunden no medio rural. Eu creo que é unha oportunidade por dous motivos. O primeiro é evidente, todos nos podemos dar conta de que as zonas rurais son as principais provedoras de enerxías renovables, sobre todo cando vemos as enerxías máis maduras, a eólica, a solar, a hidráulica, a captación prodúcese no medio rural. As zonas rurais son as principais produtoras da materia prima da bioenerxía, da biomasa. Creo que iso é algo evidente, pero por outra parte, esta é unha opinión xa máis persoal. Creo que o modelo de asentamento da poboación no medio rural favorece a captación de enerxías renovables, en este caso refírome a autoconsumo, e como unha posibilidade de atraer poboación a vivir ao medio rural e facer fronte a ese reto demográfico. E, ademais, en Galicia temos un modelo territorial moi particular, e de aí esa imaxe de España que utiliza habitualmente, na que se representa con un punto cada núcleo de poboación. Creo que é moi representativa do modelo territorial tan disperso que temos en Galicia, coa metade dos núcleos de poboación, núcleos de moi pequeno tamaño, que, ademais de ter ese modelo de vivenda unifamiliar que favorece a captación de enerxías renovables, pois ten territorio ao redor con moitos recursos que se poden aproveitar. Temos os veciños das aldeas son, a súa vez, os propietarios de montes veciñais que producen biomasa, temos recurso eólico, solar, hidráulico a pequena escala, co cal creo que podemos aspirar a unha combinación destas fontes de enerxía para acadar autosuficiencia enerxética e que tamén facilita a constitución de comunidades enerxéticas locais nestes núcleos de poboación ou comunidades enerxéticas rurais. Pero, bueno, isto é máis unha opinión persoal que outra cousa e, por iso,
tratei de ir a fontes máis documentadas, a estudos, a publicacións da Comisión Europea, hai numerosos que vinculan as enerxías renovables ao desenvolvemento rural, e quedeime con este documento do Tribunal de Contas Europeo do ano 2018, non está moi actualizado, pero creo que as conclusións son completamente vixentes. O Tribunal de Contas conclúe neste documento pois que existen posibles sinerxias entre as políticas de enerxías renovables e o desenvolvemento rural sostible, pero que sería necesario mellorar estas políticas para que se vincule de xeito máis eficaz este desenvolvemento das enerxías renovables ao desenvolvemento rural. Como? Pois establecendo unhas condicións dun xeito máis explícito. En primeiro lugar, o Tribunal de Contas recoñece a través de numerosos estudos e exemplos que as enerxías renovables poden redundar na creación de emprego e no desenvolvemento regional, especialmente en zonas rurais e illadas. A través de diferentes exemplos, demostrase como poden estes proxectos crear empregos tanto directos na propia explotación desas fontes de enerxía e no mantemento das instalacións, como empregos indirectos ao longo de toda a cadea de suministros, na construción, na fabricación de componentes, na agricultura, na silvicultura, pero tamén mellorando a seguridade enerxética e incluso aspirando a esa autosuficiencia enerxética na zona, reducindo os custes de enerxía. Dada a situación actual, esta reducción de custes de enerxía nunha zona pode ser un factor de atracción de poboación para vivir nesa zona ou de atracción de empresas que poderían ver mellorado eses resultados económicos gracias a esa reducción de custes. Pero incluso pode irse máis alá, o emprego destas fontes de enerxía pode, por exemplo, reducir a pegada de carbono das producións locais, dándolle un valor engadido cada vez máis importante a estas producións. Ademais, pois cítanse neste traballo como en moitas zonas se revitalizaron fábricas que estaban sen uso para a fabricación de componentes de paneis solares, de turbinas eólicas. En Galicia temos algún exemplo desto. Como a produción de enerxías renovables en zonas rurais pode ser unha nova fonte de ingreso para agricultores e produtores forestais, e non só para eles, senón tamén para os propietarios da terra e para as entidades locais. En Galicia, 2 de cada 3 galegos somos propietarios de terras. Como ao producir enerxía no lugar poden esas comunidades rurais ser menos dependentes das enerxías convencionais e, polo tanto, contribuir á seguridade enerxética na zona. Ben, unha serie de ventaxas. Tamén se menciona aí outro traballo de Merino que conclúe que as enerxías renovables crean máis postos de traballo, 5 veces máis postos de traballo que as enerxías convencionais e, sobre todo, o feito de que este emprego créase de xeito descentralizado, o cal pode favorecer o crecemento das zonas rurais, xa que as enerxías renovables se implantan de xeito máis disperso por todo o territorio. Estes serían os aspectos positivos e tamén algunhas boas prácticas que se destacan e que me gustaría destacar sobre todo pola súa aplicabilidade ou pola súa reproductividade en Galicia. Destácanse no ano 2018 xa como unha realidade pois unha rede de 236 digestores anaeróbicos en explotacións agrícolas de Francia, ou 20 sistemas de calefacción por biomasa en povos de Austria, ou 5 sistemas de calefacción financiados con Líder na Toscana. Estes proxectos que eran xa unha realidade nestes países no 2018, creo que en Galicia todavía non son unha realidade, sen embargo, temos eses recursos. Temos unha capacidade de produción de biomasa excepcional, temos residuos de producións agrícolas e gandeiras que non sabemos que facer con eles, por que non aproveitalos para este tipo de proxectos. Porque o que se fai neste estudo é, sobre todo, avaliar como se están empregando os fondos FEADER, os fondos
do Fondo Agrícola de Desenvolvemento Rural para o impulso a proxectos de enerxías renovables, que é algo que se comentaba onte ao final da sesión da mañá. Falábase da PAC, non? E como estes fondos se poderían empregar para este cambio de modelo enerxético. Neste documento conclúese analizando unha serie de proxectos que a maioría deles teñen un impacto económico e ambiental positivo no desenvolvemento rural da zona, pero tamén se indica que hai certos proxectos apoiados con estes fondos de desenvolvemento rural que apenas tiveron incidencia na zona. Entón, fanse unhas series de recomendacións para maximizar os beneficios económicos destes proxectos de enerxías renovables nas zonas nas que se implantan. Entón, afírmase que deben terse en conta unha serie de cuestións. Por exemplo, integrar a estrategia económica na propia estrategia de desenvolvemento económico local. E a min isto non aparece no documento, pero lévame as estrategias de desenvolvemento local participativo do programa LEADER e dos nosos grupos de desenvolvemento rural, que, por exemplo, en Galicia se aprobaron o ano pasado. Eu aquí recoñezo a culpa que me toca, pero eu non vin que dentro desa estrategia de desenvolvemento económico da comarca, das zonas, se tivese en conta ese aspecto enerxético, esa estrategia enerxética que vai a ser cada vez máis importante para o desenvolvemento económico dunha zona. Certo que son estrategias dinámicas e que supoño que co paso de tempo se irán tendo en conta integrando estas cuestións fundamentais. Tamén como integrar estas enerxías renovables nas actividades económicas rurais, na agricultura, na silvicultura, pero tamén nas fabricacións tradicionais da zona, no turismo ecolóxico, é dicir, que a enerxía que se produce nunha zona debería atender prioritariamente as actividades dese lugar e contribuir á súa reducción de custos. Como debe seleccionarse o tipo de enerxía máis axeitado para cada zona, e iso para min está moi vinculado coa ordenación do territorio. Como debe recurrirse, di o Tribunal de Contas, a tecnoloxías maduras, e aquí fala da enerxía eólica, que é algo evidente, pero tamén da enerxía hidroeléctrica a pequena escala, e que eu creo que en Galicia non é unha tecnoloxía madura, ou polo menos que se este aproveitando. Somos o país dos 1000 ríos, pero tamén 2000 muiños, temos moitos deles, ademais con valor patrimonial, etnográfico, algúns deles dedicábanse na súa orixen precisamente a iso, a producir enerxía. Por que non recuperalos para esta función? Non é que vaya a satisfacer por eles mesmos as necesidades dun núcleo, pero poden ser unha fonte complementaria. Isto foi, ademais, unha das ideas que tiñamos nun dos proxectos que comentarei despois. Como deben buscarse sistemas enerxéticos integrados baseados en redes pequenas e que, ademais, apoien actividades de fabricación. Isto, cando vin, tamén me deu unha alegría, porque é xusto o obxectivo que buscamos con algúns dos proxectos que tratamos de impulsar. E despois unha cuestión que para mí é esencial, que é recoñecer que estes proxectos compiten, as enerxías renovables compiten con outros sectores e con outras actividades por diferentes recursos, pero moi especialmente polo recurso terra. E, polo tanto, recoñecendo esta cuestión, debe ser a ordenación do territorio a que resolva este problema, que é a disciplina e a práctica que deben levar a cabo os poderes públicos para buscar un equilibrio entre as diferentes actividades e os diferentes sectores que compiten polo territorio. E aquí, a modo de exemplo, en Galicia, por suposto, é necesario, pero aquí temos un maior de desenvolvemento da enerxía eólica. No resto de España estáse a producir, sobre todo, un desenvolvemento da enerxía solar que consume máis solo ou, polo menos, é máis incompatible con outros usos. Entón, estáse dando xa unha situación un pouco paradóxica, que é que, por unha banda, gran parte dos fondos Next Generation para a agricultura se están destinando a mellorar e modernizar os regadíos, as zonas regables, 2.000 millóns de fondos Next Generation de agricultura, 600 millóns estánse dedicando aos regadíos. É dicir, hai un investimento inxente por hectárea para
facer fronte a unha situación tamén delicada que é o da sequía e o de garantir a produción de alimentos, estáse dando a situación de que aparecen parques solares nesas zonas onde se está realizando un investimento tan grande para garantir a produción de alimentos. Ante esta situación, pois o Ministerio está tramitando, seguro que o coñeces mellor que a min, unha lei de protección dos usos do solo de zonas regables declaradas de utilidade pública, que parece apropiado para evitar estas situacións, pero para min tamén é un indicador de que non se está facendo unha ordenación do territorio axeitada. Se houbera unha ordenación e unha planificación das actividades do sector primario, enerxéticas e de infraestructuras axeitada, non serían necesarias estas solucións ou non se darían estas situacións. E, por último, tamén ponse de manifesto a necesidade de algo que se falou onte ao longo de todo o día de garantir a aceptación social local destes proxectos, que as comunidades locais sean partícipes dos proxectos e tamén, en parte, dos beneficios dos mesmos. Creo que me estou estendendo demasiado, vou pasar por encima sobre outras recomendacións que dá a OCDE para que estes beneficios dos proxectos redunden nas zonas rurais, simplemente dicir que o documento conclúe que as enerxías renovables teñen un potencial considerable para facilitar o desenvolvemento das comunidades locais, pero que en gran medida non se ten materializado. E por iso fai unha serie de recomendacións que neste caso, sobre todo, van orientadas a como mellorar a aplicación dos fondos FEADER para que os proxectos de enerxías renovables que se apoian con estes fondos redunden no desenvolvemento da zona, o sea, como priorizar, como establecer os criterios de subvencionalidade, os criterios de priorización dos proxectos para que se apoien sobre todo aqueles que teñan unha maior incidencia na zona e que, pois iso, engadan valor engadido, valga a redundancia, ás actividades desa comunidade rural. Entón, ademais, que podemos facer para mellorar esta situación e para que sea maior a repercusión desa transición enerxética no desenvolvemento rural? Aparte de todas estas recomendacións, eu atopo que unha conclusión común na maior parte dos estudos é que o descontento das comunidades locais, en moitos casos, débese a que perciben que son os axentes externos os que se benefician, os que se apropian dos beneficios deste proxecto, mentres que os prexuízos recaen na poboación local. Entón, en distintos estudos propóñense distintas solucións para evitar isto. Aí hai este é un artigo de Xavier Simón que está por aí, que vou poder explicar mellor que a min, pero unha das conclusións ao analizar a actividade da enerxía eólica en Galicia é que contribúe a incrementar os ingresos locais, pero dun xeito limitado, polo que habería que buscar novos mecanismos para mellorar a contribución ao desenvolvemento das comunidades locais, por exemplo, incrementando a propiedade local das plantas de enerxía. Outros estudos, por exemplo, este de Terrón, propoñen aplicar a licenza social dentro do procedemento de avaliación ambiental como un mecanismo a través do cal constatar que existe unha aceptación social do proxecto e tamén introducir medidas compensatorias para eses territorios rurais. Non sei se pode estar un pouco relacionado coas conferencias de consenso que se mencionaban ontes. Pero, o propio autor recoñece que é unha técnica difícil de medir, difícil de definir e que exixiría un proceso complexo. Pero eu creo que nesta mesma liña pode considerarse tamén algo similar á licencia social e con este obxectivo de incrementar a compensación ás comunidades locais, incrementar os seus ingresos, os seus beneficios. Estáse a tramitar en Galicia a Lei de Recursos Naturais, en concreto, Lei de Promoción dos Beneficios Sociais e Económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais. Supoño que a coñecerás mellor que a min. Eu
Tiven coñecemento dela, pero agora profundicei un pouco. Creo que o obxecto que establece esta lei, que o que pon aí, encaixa perfectamente coas conclusións de todos estes estudos, xa que é contribuir a que estes proxectos incidan no desenvolvemento das zonas rurais e, sobre todo, promover a participación dos axentes locais, das entidades e das empresas locais nestes proxectos. É unha lei que, ademais, está en tramitación, está en exposición pública, co cal pode ser obxecto de mellora. A verdade é que creo que ten unha exposición de motivos moi longa e moi boa, que encaixa completamente nesas conclusións que víamos destes estudos. O certo é que é unha lei, as leis hai que desenvolvelas e hai que aplicalas na práctica, non? E aí estará a clave. Pero, bueno, o obxectivo xeral é garantir que a sociedade galega obteña un retorno social axeitado por os proxectos que empregan os recursos naturais de Galicia, que en este caso serían as fontes de enerxía. E para iso fai unha serie de propostas. Por exemplo, ter en conta o valor económico dos servizos ecosistémicos que se producen maioritariamente na zona rural. Isto sí que é unha cuestión máis cercana, non, profesionalmente, e propón establecer unha valoración e compensación por eses servizos ecosistémicos co obxectivo non só de obter unha compensación económica, que tamén senón de loitar contra o despoboamento, contra asegurar que o medio rural siga contribuindo á loita contra o cambio climático, etc. É certo que hai que desenvolver como se levaría a cabo esa valoración e esa compensación. Propón tamén algo moi importante na liña de todo anterior, que é valorar para cada proxecto non son facer a avaliación ambiental, senón avaliar os beneficios económicos e sociais dese proxecto a través dunha serie de indicadores obxectivos que avalíen a mellora ambiental que supón o proxecto, como vai repercutir nos servizos ecosistémicos da zona, se contribúe a melloralos, a mantelos, cal vai a ser o investimento do proxecto na zona e, sobre todo, os mecanismos para reinvestir os beneficios dese proxecto localmente, se vai crear emprego na zona, directo ou indirecto, se vai contribuir a que se desenvolvan negocios locais, especialmente os relacionados coas enerxías renovables, se o titular do proxecto vai comprar materiales e instalacións na zona e vai contratar persoal na zona. E, sobre todo, un obxectivo fundamental era ese que mencionábamos antes de fomentar proxectos promovidos por axentes locais, por pequenas empresas da zona, por entidades ou administracións locais da zona. Ou ben, como incidirá o proxecto na reducción de custes de enerxía. Creo que hai algún exemplo en Galicia, como en Muras, por exemplo, os veciños se benefician disto na factura da luz. E, por suposto, priorizar ou ter en conta se eses proxectos consultaron a poboación local e tiveron en conta os seus intereses no deseño do proxecto. Ademais, é certo que a lei propón outras medidas, propón, por exemplo, que a Administración Autonómica participe en sociedades que impulsen estes proxectos e tamén propón poñer en marca instrumentos financeiros para pequenas empresas locais, para PEMEs locais, para que teñan acceso a estes recursos financeiros, porque, como comentaba Rosa onte, estes proxectos son moi intensivos en capital, entón trátase de apoiar as pequenas empresas da zona para que teñan este soporte financeiro para poder poñer en marcha estes proxectos nunhas condicións, na medida en que sea posible, iguais ou similares aos das grandes empresas. Isto está tamén na liña de outra recomendación que facía Terrón, que era que, dado que hai un problema, parece ser, de concesión de permisos de acceso á rede eléctrica para estes novos proxectos, poderíase priorizar aqueles que reteñan parte da produción de enerxía na zona. Son diferentes medidas para, ao final, tratar de que ese beneficio dos proxectos se quede no medio rural.
outra das cousas que se propón para que isto sea así é favorecer modelos enerxéticos nos que o autoconsumo e as comunidades enerxéticas teñan un peso importante, de xeito que as instalacións eléctricas se distribúan polo territorio, xa que deste xeito o impacto nos usos agrarios, nos aproveitamentos económicos locais, no patrimonio natural, no patrimonio paisaxístico será menor. Instalacións de pequeno ou mediano tamaño non só terán un impacto ambiental menor, senón que terán unha maior repercusión, serán máis beneficiosos para o reto demográfico, segundo din os técnicos. Nestas pequenas instalacións é máis fácil incorporar un sistema de retorno que permita que parte da enerxía producida se quede na zona, iso que propoñía Terrón. En calquera caso, pois creo que a aspiración dos territorios rurais debe ser esa autosuficiencia enerxética porque dispón dos recursos para facelo, combinando o autoconsumo, combinando comunidades enerxéticas baseadas en distintas fontes de enerxía, solar, eólica, biomasa, hidráulica de pequena escala, usando tamén unidades de almacenaxe do excedente de enerxía e tamén mediante a digitalización que favoreza esa xestión eficiente desas comunidades. Se se consigue esa autosuficiencia enerxética e dada a conxuntura económica e de prezos que temos, pode ser un factor de atracción de poboación e de negocios para o medio rural. Bueno, aquí eu non podía esquecer, vou tratar de ser breve, que creo que me estou pasando, pero non podía esquecer que, pois ata fai unhas semanas, dirixía a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e aí, aínda que non era un dos nosos principais obxectivos, decatámonos de que a transición enerxética podía ser unha oportunidade e que teñamos que apoiar os pequenos concellos rurais, as zonas rurais, para aproveitala. E por distintos motivos vimos que un instrumento podían ser as comunidades enerxéticas locais. E dentro de un proxecto que era máis amplo, ou de un proxecto de compra pública de innovación que denominamos Aldeas Intelixentes, que buscaba desenvolver solucións innovadoras para mellorar a calidade de vida no rural e para atraer negocios ao rural, pois nestes proxectos o primeiro que se fai é consultar as empresas, os centros de investigación, que ideas teñen para certos retos. Os retos que lanzamos tocaban só colateralmente a enerxía. Mencionábase dentro dun reto máis amplo que era o de construción e urbanización sostible no rural. Sen embargo, atopámonos con que o tema para o que recibimos máis propostas e máis desenvolvidas, mellores propostas, era o tema da enerxía, de desenvolvemento de distintos tipos de enerxías renovables, de comunidades enerxéticas, e iso foi, unido ao interese de moitos concellos pequenos, concellos rurais, o que nos levou a lanzar un reto propio para desenvolver ou apoiar esas comunidades enerxéticas locais nas aldeas. Porque tamén atopamos que hai xa axudas do INEGA, do Estado, para favorecer, para implantar estas comunidades enerxéticas, pero as que se están levando a cabo son moi sinxelas, pois unha comunidade de montes que instala uns paneles solares, unha cooperativa, pero que isto sexa unha realidade nunha aldea é moito máis complicado. Hai que ter en conta moitas máis ideas, moitas máis necesidades, a socioloxía dos veciños das aldeas galegas todos a coñecemos, é unha poboación avellentada e creíamos que tiña que haber unha maior colaboración público-privada, non que a administración tiña que participar máis directamente. E por iso lanzamos un contrato de máis dun millón de euros para desenvolver un modelo de comunidade enerxética que se adaptase ás aldeas galegas. E despois implantalo, facer un proxecto piloto nunha ou dúas aldeas, aproveitando que tiñamos unha gobernanza creada dentro do proxecto de Aldeas Modelo que tiña un obxectivo moi distinto. Con ese resumindo, foi o que nos levou a lanzar este contrato para, digamos, tratar de darlle, na medida do posible, o traballo feito
ás aldeas, aos povos que quixeran poñer en marcha unha comunidade enerxética. Evidentemente, en cada núcleo vai a ter que ser distinta, pero esas cousas comunes, darllas feitas e demostrar que é posible facendo un proxecto piloto. De feito, o obxectivo era desenvolver o modelo técnico, é dicir, que enerxías renovables utilizar, que tipo de tecnoloxía, pero tamén o modelo tecnolóxico inclúe o desenvolvemento dunha plataforma digital para a xestión de todo isto e, sobre todo, o modelo xurídico. Analizar pois se debía ser unha cooperativa, unha sociedade, se podía participar o Concello nesa sociedade, se podía participar incluso a Axencia, a Administración Autonómica para promover este tipo de figuras. Moi rapidamente xa, máis concreto e máis na práctica, puxemos en marcha un proxecto Interreg Aldea Lix, que o obxectivo principal era demostrar, crear redes de calor de biomasa con fins térmicos para a calefacción en 4 aldeas, 2 en Portugal e 2 en Galicia. Este proxecto xa está en marcha, de feito, pois nunha das aldeas, era unha aldea modelo, Infesta de Monterrey, xa se aproveitou esa gobernanza que tiñamos, xa nos coñecíamos todos, os alcaldes, os técnicos da Administración Autonómica, os veciños, o agricultor, o gandeiro. Aproveitámolo para ter reunións cos veciños, convencelos de que isto era unha oportunidade. Teño que dicir que foi moito máis fácil convencelos de poñer en marcha esta rede de calor que de arrendar as súas terras. Diseñouse o proxecto, o que tedes aí na parte dereita, os que aparecen verdes son as casas que se apuntaron a esa rede de calor. A idea é que se comece a construir este ano. Tamén outra en Cerdedo. Podo falar máis deste tema, pero creo que estou pasando do tema e quería simplemente dedicar 2 minutos a unha cuestión que eu creo que é clave. As enerxías renovables implántanse maioritariamente en zonas rurais e é innegable que estas instalacións teñen unha trascendencia nestas zonas. Tamén non se pode negar que as enerxías renovables teñen un impacto ambiental moitísimo menor que as enerxías convencionais. Pero é certo que teñen unha desventaxa e que ocupan un maior espazo físico, como decíamos antes. E iso nos leva pois á necesidade de ordenación do territorio, é dicir, a que na planificación, na elaboración e na tramitación destes proxectos se avalíe a aptitude dos terreos para os diferentes usos, tendo en conta o uso anterior deses terreos, o uso actual, e buscando os terreos máis axeitados para cada proxecto, de xeito que ao final sexa a ubicación, a localización na que se basea a decisión final sobre cada proxecto. E aquí non son palabras miñas, pero que adopto completamente, debe evitarse a localización en zonas agrícolas ou gandeiras cando hai outras zonas cun uso máis idóneo. Terrón, por exemplo, propón utilizar a zonificación ambiental que publicou o Ministerio no ano 2020. Na miña opinión, e recoñecendo que sen todavía facer unha análise exhaustiva desa zonificación e deses datos, paréceme un análise demasiado xeral para que sea útil a nivel galego. Nun territorio tan fragmentado e tan diverso como o galego non se pode utilizar información de pequena escala para hacer unha avaliación a nivel de proxecto. Que proporía? Volvo outra vez ao meu ámbito. Na Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia propoñemos un instrumento para facer ordenación de usos no territorio rural, que é o Catálogo de Solos Agropecuarios ou Forestais, que é o que decide ou debe definir cales son os terreos máis apropiados para uso agrícola, gandeiro, forestal, pero que tamén a lei di que outros instrumentos de ordenación do territorio ou plans derivados de políticas sectoriais que teñan incidencia no territorio, como pode ser o Plan Sectorial Eólico, como poden ser proxectos sectoriais ou agora plans especiais que son necesarios para implantar un plan eólico, deben ter en conta as determinacións deste catálogo
e, sobre todo, sería necesario un informe da Consellería non que se avalíen as consecuencias dese proxecto na perda de valores productivos e sociais neses terreos. Entón, para min, ese sería a forma de facer esa ordenación do territorio. Eu sempre defendo que a ordenación do territorio debe facerse con instrumentos, non con leis e con normas xerais, senón con instrumentos que analicen a situación concreta de cada territorio. Entón, iso é o que proporía, en definitiva, dicir que a planificación do territorio é clave para poñer nunha balanza a necesidade de produción de enerxías renovables, a necesidade de produción de alimentos e o seu impacto. E que isto debe supervisarse desde os poderes públicos, porque senón, por evolución natural, os prezos que se pagan en venda ou arrendamento por usos agroforestais non poden competir cos que pagan os proxectos de enerxías renovables, co cal sería clave facer esta ordenación do territorio para buscar sempre os terreos con menor actitude agrícola, os terreos, as zonas máis axeitadas para estes proxectos. E agora sí que remato, deixo as conclusións para o debate, e perdón se me estendí demasiado, sinto, creín que era máis breve, pero ao final estendíme demasiado. Gracias. Moitas gracias, Inés. Creo que a todos nos pareceu breve a tua intervención porque foi moi interesante e además conecta fai unha transición moi interesante co debate de onte e cas cuestións. O sea, eso de que outro mundo é posible, creo que